O Noia puxa guinda a unha gran temporada levantando o título de campeón do Grupo Norte da Preferente. O Boiro e o Cidade de Ribeira despediron a campaña con derrota no último encontro. Faltaba por saber que equipo se ia coroar este ano como campeón do Grupo Norte da Preferente, dúbida que se resolveu unha derradeira xornada. O Noia non deu marxe de acción e fixose coa última vitoria da campaña para asegurarse levantar o título de campeón. O Boiro non pudo despedirse da temporada con triunfo logo de caer ante o Montañeros. E o Cidade de Ribeira tampouco pudo brindarlle a súa afección unha vitoria ou caer con Santirso. Cuarcento Co xa asegurado, o Noia tan solle quedaba a proclamarse campeón de liga. Tiña todo a seu favor, xa que dependía de si sí mesmo e contaba cun aliciente máis. O arropou dos seus seguidores xa que xogaba no Julio Mato Matito. O Noia guardaba un encontro duro e iso foi o que viviu sobre o verde, xa que o Victoria apuraba súas poucas opcións de salvarse. A igualdade estivo presente no CSPD máis da metade do encontro, pero os brancos foron despregando seu xoco con paciencia ata topar o premio do gol. Houve que agardar o 64 para celebrar o primeiro tanto do choque, obra de Julián López. O xoco dos locais e en dinámica ascendente, en o 73, Iker Carril fixou o segundo da tarde e deixou en carrilada a vitoria. Co título o conxunto dirixido por Iván Carril pon o broche de ouro a unha temporada de sobresaínte, na que tamén conseguiu o ascenso á terceira federación. Os xogadores celebraron o campeonato sobre o verde do Julio Mato Matito e levantaron o trofeo que lle entregou o capitán do equipo a directiva e delegada en Santiago da Real Federación Galega de Fútbol, Silvia Cancela. E o Boiro despediu unha temporada histórica cunha derrota na casa do Atlético Coruña Montañeros. Xa co do ascenso no peto, o equipo adestrado por Cardeñosa buscaba o seu cuarto triunfo seguido, obrigado para ter opcións de gañar tamén o título ligueiro, pero os coruñeses xogaron ben as súas cartas para superar os barbanzáns. Antes de cumprirse o cuarto de hora de xogo, os montañeros xa mandaban o marcador e o Boiro non daba coa tecla para poñer novamente as tabuas. En o minuto 30, os locais golpearon por segunda vez para ampliar diferenzas, 2 a 0 co que se chegou o descanso. Cardeño moveu o banco na procura de solucións e Grego reduciu diferenzas no 69, pero non se virou máis goles no San Pedro de Visma un. 2 a 1 final, derrota do Boiro que puxo o peche a unha gran temporada como segundo mellor equipo do grupo norte da preferente, e coa promoción da Terceira Federación. O Cidade de Ribeira tampouco puido brindarlle unha última vitoria a súa afección, aínda que xa tiñan a permanencia asegurada. Os banquiazúis recibiron a visita do cuarto clasificado, o Santirso, e amosou sobre o verde da feiteira a súa superioridade. Logo dunha primeira parte equilibrada, os visitantes bateron a meta dos ribeirenses no 45. Tras o paso por Bestiarios, o Cidade de Ribeira igualou o choque grazas ao gol de Iago Rivas, que subiu o marcador no 51. Sen embargo, o Santixo seguiu creando ocasións e no 68 puxo definitivo 1 a dous. O Ciade de Ribeira despediu esa temporada de regreso a preferente no do décimo lugar, logo de sumar 12 vitorias, 6 empates e 16 derrotas.